E volven os espazos para reflexión e fano cunha sesión que terá lugar este mesmo mércores 8 de febreiro ás 7 da tarde no IES do Milladoiro e faino cunha xornada informativa sobre o TDAH. E para saber un chisquiño máis de como vai a transcorrer esta xornada informativa, imos a falar con Claudia Abalado, psicóloga clínica da Fundación Indaga. Moi bo día, Claudia. Hola, bo día, Belén, un placer. Claudia, queríamos coñecer un chisquiño antes de que se produzca esta xornada informativa, este espazo para a reflexión, que nos contes un pouquiño cal é a vosa visión, porque vas a estar acompañada nesta sesión pola tamén psicóloga Carmen Tomás. Efectivamente, antes de nada, nos formamos da parte da Fundación Ingada, que é o Instituto Galego de Trastorno por Déficit de Atención e Hiperactividade e Trastornos Asociados, co cual o noso obxectivo é basicamente mellorar a calidade de vida das persoas afectadas por este trastorno, non? Parte da nosa función é a formación aos distintos profesionais, como pode ser profesorado, que tamén vamos a realizar hoxe un poquinho antes, non? E por outro lado, o que é a sensibilización e información veraz que lle damos a toda a sociedade, non? Incluído pois as familias, que é o que temos preparado para esta xornada ás 7 da tarde, como ti ben dís, aí en Milladoiro. Nos traballamos un pouquiño tanto con nenos, nenas, como con adolescentes, como con adultos, co trastorno por déficit de atención e hiperactividade, porque, supón, digamos, un funcionamento distinto a nivel cerebral que implica que temos que coñecer cales son as súas características para poder adaptarnos, non? E que as persoas que teñan o TDAH poidan convivir da forma máis funcional posible dentro do seu día a día con esta característica. Acabas de facer unha mención a algo importante que moitas veces vinculamos, non, o TDAH ou outros trastornos que moitas veces están vencellados o TDAH cos nenos, pero non é así, é un trastorno que afecta a todo o tipo de persoas independentemente da súa idade, non? Efectivamente, de feito, fai duns anos para aquí cada vez están diagnosticando máis xente adulta, non? Que pois polos motivos que foran na súa infancia non se detectou, cada vez sabemos máis, temos máis investigación científica, temos máis estudios, non? Entón, tamén a nivel social se vai coñecendo máis, e hai moita xente adulta que acude a consulta agora nestas idades, como decimos sempre, trátase dun trastorno crónico, é dicir, o TDAH non aparece dun momento para outro, é algo co que nos nacemos, non? Que nos acompaña ao longo da nosa vida. Entón, a clave aquí está en saber que estrategias, que ferramentas podo utilizar para funcionar pois de forma adecuada e non ter ningún tipo de repercusión negativa no meu día a día. Esa é un poquinho a clave, non? O que nos queremos traballar é que, lóxicamente, cando son nenos, pois esas ferramentas, esas pautas, son as que falamos coas familias, non? Como na xornada que temos hoxe, cando son adultos, pois, directamente traballamos coas propias persoas afectadas. Supoño que unha parte fundamental é a diagnose, non, dese TDAH. Efectivamente, que ademais hai moitos mitos ao redor deste trastorno, non? Hai moita información que o que produce moita confusión, as familias a veces veñen moi perdidas, non? O diagnóstico sempre se trata de un diagnóstico clínico, é dicir, tendo que facer un especialista, vale? Sanitario, clínico neste caso, que estea formado no tema. Para eso, temos que, digamos, ter en conta non só a sintomatoloxía que hai, non? Senón tamén que esa sintomatoloxía produza unhas consecuencias negativas no día a día, que estea presente dende moi pequeniños, non? Porque, como falábamos, non é algo que apareza de repente, ver un pouco cal é a implicación nos distintos ámbitos, é dicir, tanto non só a nivel escolar, que a veces é un poquinho a idea que se ten, non? De se vai mal, a nivel académico pode ser que sí, senón non, isto é un mito, non? Incluso se poden sacar boas notas e ter un TDAH. Temos que valorar máis aló, temos que ver no ámbito social como se relaciona con outros nenos, con outras nenas, como é a relación a nivel familiar, como é a convivencia, como se está agora mesmo traballando, tanto dentro da clase como dende o fogar, no caso dos nenos, pero tamén no ámbito laboral, cando son adultos, non? Ao final, tamén na parte emocional, que repercusión ten na autoestima, na miña visión de mí mesmo, etc. O sea, non é algo a nivel exclusivo académico, senón que é algo que ten repercusión no desenvolvemento integral da persoa, en todas as súas áreas, non? Por eso a importancia dunha intervención tamén integral por parte de distintos profesionais de diversas áreas,
como realizamos nos aquí na Fundación, non? Por estes motivos. Supoño que unha vez que se dá esa diagnose, que xa temos, non, pois ese diagnóstico claro de que esa persoa, ese neno ou esa nena está a padecer o TDAH, e cando comezan, non, o voso traballo é aí a facilitarlle, non, esas estrategias, esas pautas, esas ferramentas para que, bueno, pois este trastorno supoña, non, bueno, o afecte, non, o mínimo posible no seu día a día, non? Efectivamente, nos digamos que temos como, podemos dividir en 3 grandes áreas a nosa intervención, que é precisamente a propia intervención coa persoa afectada, tanto sexan nenos como adolescentes como adultos, temos intervencións tanto a nivel individuais, pois por exemplo as terapias cando son necesarias, ou temos tamén grupos psicoeducativos, non? No que vamos traballando un poquinho todas as semanas no que no día a día en situacións cotidianas, como por exemplo manexar a impulsividade, como fomentar a integración social, como fomentar pois, esas funcións executivas, non? Que teñen que ver coa atención, coa planificación, etc. Outra das patas, non? Que traballamos é coas familias, porque non se pode entender unha intervención con nenos, nenas, adolescentes se non temos en conta o seu ámbito familiar, non? No que están no día a día. Entón, formar as familias, formar tamén unha rede de apoio social que se sentan acollidas, porque é certo que a veces hai moito estigma e hai bueno, pois certos prexuizos, non? Que as familias a veces tamén o pasan mal. E logo unha terceira parte que é a formación aos profesionais que traballan con estas persoas, tanto sexan pois profesorado, como por exemplo centros de menores, como poden ser pois monitores de tempo libre, etcétera, non? Digamos que nós temos actuación nesas 3 grandes ámbitos, porque teñen que ir todas a unha, na mesma dirección, non? Todos temos que pois entendelo e saber que é o que mellor lle funciona a cada persoa, individualizando sempre a intervención, claro está. Comentabas antes, pareceume entender que precisamente antes, non, desta xornada informativa ás familias, aos pais, nais, avós, a todas as persoas, non, que queiran a acudir, tendes unha formación pro profesorado? Sí, tamén temos así unha formación que, bueno, nos lo solicitou o Instituto de Milladoiro, entón, bueno, por qué? Porque se nota que son profesionais que están interesados, non? Nesa mellora educativa, que queren mellorar a súa calidade existencial no centro, e que é algo moi loable, que nós sempre estamos moi contentas cando nos chaman, non? Entón, temos hoxe precisamente esa formación que comeza ás 5 da tarde, é dicir, 2 horiñas antes da formación ás familias, e que terá continuación a semana que ven tamén. E ademais deste caso en concreto, non, que temos aí en Milladoiro, xusto hoxe, ca casualidade, comezamos os cursos tamén nos CCR, non, nos Centros de Formación e Recursos da Xunta de Galicia, que facemos todos os anos ao profesorado. Ese curso destinado aos profesores, aos mestres do Instituto do Milladoiro, que, como dicías, comeza ás 5 da tarde, xa despois aberto para todas as familias, para as nais, pais, avós e aboas, será esa outra xornada informativa sobre TDAH. Que llevades a intentar contar, non? Como vades a resumir, non, esta patoloxía, non? Que claro, en tan pouco tempo, porque entendo que é complicado, tempo, efectivamente, non? É algo moi breve, non? A nosa, digamos que a nosa intención, o obxectivo do día de hoxe é basicamente concienciar sobre que o TDAH existe, que temos que saber adaptarnos, porque a cuestión está en que se nos poñemos en marcha estrategias adecuadas, ese neno, esa nena, ese adolescente vai a poder ter un pronóstico, unha evolución moi positiva, non? E non ten por que ter nin malas notas, nin dificultades na outras áreas que xa comentamos, non? Senón que se pode, como moitas veces mencionamos, hai grandes celebridades, persoas importantes incluso no noso país, a nivel de investigación, etcétera, ¿no? Con un diagnóstico de TDAH, que vemos que a evolución é moi favorable, que teñen características moi positivas, como é pois ese pensamento diverxente, esa creatividade, esa empatía, esa sensibilidade que temos que tirar deles e que fan que realmente a sociedade pois gañe, non? Gracias a esa diversidade, que un poquinho o que nos intentamos transmitir. Entón, hoxe o obxectivo é que se entenda que o TDAH, cales serían aquelas características ou aquela sintomatoloxía que nos poida facer sospeitar e que teñamos que pois ir a valorar que é o que está ocurrindo, vale? E despois, a partir de aí, cando nos pois o profesorado teña un neno ou un alumnado, non, que teña o TDAH, cales son as medidas que lle van a poder axudar ou facilitar, neste caso, o desenvolvemento adecuado. Traballamos sobre o protocolo que
publicou a Xunta xa fai uns anos sobre o TDAH, pero tamén sobre aquelas medidas pois que científicamente avalado vemos que sí que funcionan, non? E que son medidas a veces moi sinxelas, pero que teñen un resultado moi impactante, non? É dicir, un cambio moi pequeno no aula provoca un grande cambio na vida desta persoa que teña o TDAH, non? E despois nas familias, pois, si lles vamos a mencionar un poquinho que é o que poden esperar dentro do que o ámbito educativo e demais, pero vamos a centrarnos especialmente en orientacións e pautas específicas que podemos levar a cabo dende a casa e que van a ser esenciais na intervención. Sí, porque é fundamental, non? Eu creo que hai, como ti dicías antes, o traballo, non, de toda a familia, non, tanto dos pais, das nais, dos avós, tamén no caso de que haxa irmáns, e despois tamén, por outra banda, ese traballo, non, do centro escolar, non? Efectivamente. Non sei se hai algún momento, algunha idade, porque como ti dicías, os nenos non se volven, non desaparece este trastorno, sino que é algo co que nacen, non? Non sei se hai algunha idade ou algún momento no que este tipo de doenzas se fan máis evidentes. Sí, é certo, a ver, na etapa educativa é moito máis fácil, digamos, por así detectalo, porque estamos, date conta que nun aula hai moitos nenos da mesma idade, non? Dentro do mesmo grupo educativo xuntos, e podemos ver as diferencias con uns en outros, despois a etapa educativa digamos que ten unha serie de obstáculos para as persoas con TDAH, especialmente cando hai esa característica de hiperactividade e impulsividade, que non sempre a ten que haber, vale, pero cando hai, porque o obstáculo é ter que estar moitas horas sentado, pretendendo que atendamos durante todo ese tempo, que estemos traballando, sen permitirnos a veces ese movimento que precisamos, ou esa impulsividade, non, que nos sae soa e que pode a veces pois perturbar o funcionamento da aula, etcétera, non? Entón sí que é certo que é moi frecuente que a primeira voz de alarma veña dada polo centro educativo, especialmente nestas primeiras etapas de primaria, non? Realmente pode diagnosticarse en calquera momento da vida, pero sí é certo que nestes momentos, bueno, pois estamos vixiados, por así decirlo, constantemente durante as 6-7 horas que estamos no centro educativo, non? Co cual, pois, calquera sintomatoloxía que faga que non funcione, que teñamos unhas repercusións negativas, etcétera, vaise a ser pois moi vista, non? Porque estamos, pois como digo, observados constantemente. Estabas a facer agora, non, pois un pequeno exemplo, non, dese neno que lle costa permanecer sentado moito tempo, que lle costa atender, non, durante todo ese tempo escolar que lle exixe, non, pois esa etapa de primaria, por exemplo. Sí. Sempre oímos isto de que son nenos que precisan moverse. Non sei se é moi complicado e ao mellor é fácil, non, confundir pois un neno que se mova moito, un neno moi activo con este tipo de patoloxías. Non, quer decir, cando nos facemos unha correcta valoración, non, isto non se suele confundir. Claro, unha das características que sí que é certo que a veces é como máis sonado, porque é o máis vistoso, que sexa un neno moi movido, que lle coste moito permanecer quieto, que este constantemente movéndose, que se suba a árboles, que non vexa o perigro en ningún lado, que corra na carretera, cando sae o balón, etcétera, non? Este tipo de cuestións, pero este é só unha parte do TDAH, non? De feito, é unha das presentacións que lle chamamos pois, con hiperactividade e impulsividade, pero tamén hai nenas que presentan un TDAH e non teñen esa característica de hiperactividade, non? Senón que o que vamos a ver vai a ser esa inatención, que como a vemos, pois, en que se despista frecuentemente, en que por moito que intente costa lle atender, non? Por exemplo, podemos estarlle falando dun tema que igual tamén lle gusta e quere atender, pero de repente parece que non nos está escoitando, non? Vemos que está como se estivese noutro mundo, está de corpo presente, pero a súa mente xa non está aquí, ou é un neno que ten moitas dificultades para xestionar o tempo, por moito que lle estemos encima como pais e nais, non? Que unha das cousas que máis que máis discusións provocan a veces no ámbito familiar, que estamos constantemente indicando, pois ao final acabamos chegando tarde a todas partes, cando hai que seguir unha secuencia, non, por exemplo, pois ao vestirme mesmamente, teño que seguir uns pasos, pois que isto non se realice así, que me quedo moito tempo facendo un dos pasos, esquezome do outro, que deixe material perdido ou esquecido en calquera lado, non? Entón, que teña unha desorganización, incluso se nota ao falar, que a veces nos comentan, comezan por un tema, de repente falan do outro, e xa non sabemos o que nos querían dicir, non? É dicir, é unha serie de sintomatoloxía que de por sí
non é que sexa algo negativo, vale? Cando hai o trastorno é porque xa hai unha repercusión, é dicir, hai unhas consecuencias negativas no día a día, de que, por exemplo, pois ese neno que están constantemente chamándolle a atención, está castigado, etcétera, pois ao final acabamos vendo que hai unha repercusión na autoestima, non? Que ese mesmo neno di ou se etiqueta a sí mesmo como malo, ou nos di que é tonto moitas veces, porque a nivel académico pois non está seguindo as mesmas estrategias ou o mesmo ritmo que os compañeiros, non? Entón ten esa sensación cando non ten nada que ver coa capacidade intelectual, non? Entón, vemos esa repercusión a nivel de autoestima, a nivel emocional, son nenos que por esa impulsividade dese eu estou falando, está constantemente interrumpindo, collen as cousas en permiso porque non o penso antes de pedilo, xa o teño collido, etcétera, a veces poden generar a dificultades a nivel social, non? Certo rexeitamento, ou por unha das características esenciais, que non é un síntoma, non? Pero unha das características que acompaña é a dificultade de manexar certas emocións, como pode ser a frustración, non? Entón, é frecuente que sexan nenos que, en canto perdan, pois teña un descontrol emocional moi elevado, que incluso se peguen con compañeiros, ou que non quera volver a xogar, etcétera. Bueno, digamos que son situacións que se pasan unha vez, non pasa nada, pero cando pasa un día tras outro, pois van generando moitas veces esa repercusión, non? A nivel social, a nivel emocional, a nivel familiar, que é todo no seu conxunto o que produce o trastorno, non? E despois de toda esa retaíla, non, de cousas, non, que podemos ver nos nenos que nos indiquen que sí que padecen ou que están afectados por este trastorno, eu non quero quedarme con esta imaxe negativa, quero que me digas, non, no, que me insistas nesa parte que comentabas antes de que é posible, non, con esas estrategias, con esas pautas, con esas ferramentas levar unha vida normal, non? Efectivamente, de feito, nós no que insistimos moito, o que sempre queremos deixar, se tivéramos que ser unha frase, non, como idea, é partir das potencialidades, é dicir, todos como seres humanos temos fortalezas, temos puntos positivos, dos que temos que partir. Se nos centramos nesa mirada, non, cambiamos un pouco o foco, cambiamos a un signo positivo, xa ese mínimo cambio xa provoca un cambio tremendo, non, que na persoa afectada, non? A nivel escolar, o entender que hai moitas condutas que non son intencionadas e que non o fai porque queira, non, senón que bueno, pois que non se pode controlar nese momento, xa cambia moito a nosa intervención e como nos relacionamos con este neno. En xeral, soen ser persoas moi positivas no sentido de que pois moi pouco recorosas, persoas moi creativas, cun pensamento diverxente, persoas moi sensibles, é dicir, moi sensibles ás injusticias, que queren axudar os demais, moi altruistas, vale, son características que vemos moi frecuentes, lóxicamente, bueno, pois ademais do TDAH temos a nosa personalidade, non? E cada un somos diferentes, esa diversidade é o que nos vemos como ese valor positivo para a sociedade, pero en xeral sí que esas características vemos que se repiten, non? E que son frecuentes e que tirando delas podemos conseguir moitísimo máis que enfocándonos, como decíamos agora, nesa parte quizá menos positiva, non? Pois con esa luz, non? Con esa parte positiva, quedámonos. Moitísimas gracias, Claudia Abalado, como dicíamos, psicóloga clínica que parte, non, da Fundación Indaga e que esta tarde, acompañada de Carmen Tomás, vai a dar esa charla, esa xornada informativa sobre TDAH, como dicíamos, mércores, esta mesma tarde, 8 de febreiro, ás 7 no IES do Milladoiro. Moitísimas grazas, Claudia, por contarnos un chisquiño sobre o que vades a tratar nesta xornada e para que nos contaras moito do que este TDAH, este trastorno. Moitísimas grazas, Claudia. Gracias a ti, un placer.